Ola amigos e benvindos a unha nova edición de Entrevistas en Auria. Hoxe imos comentar algunhas cuestións de actualidade da nosa cidade cun contertulio habitual desta cadena, que é Manolo. Ola Manolo. Boas tardes. Que che parece se empezamos comentándonos das a túa visión desa convocatoria de oposicións que hai para a Diputación de Ourense? Creo que é unha das túas especialidades, o análisis da corporación provincial. Bueno, pues creo que mira, son mil e pico presentados, para cantas plazas. Fálanos un pouco desa noticia que sale hoxe martes, que é cando gravamos este programa na prensa. Pois evidentemente o lina na prensa non é que a siga habitualmente, porque as plazas da oposición para a Diputación Provincial non son para seguir, porque, según dice todo o mundo, están dadas. Eu non comprendo como todavía pode haber 1000 e pico personas para 44 plazas, porque se lle cobran 20 ou 30 euros por o dereito da oposición, 1000 personas son 30.000 euros máis que recauda, non? Eu non comprendo todavía como hai xente tan incrédula que é capaz de formalizar unha inscripción para anotarse na lista a sabiendas de que esas plazas máis ou menos están sempre dadas. É un dos grandes problemas que temos aquí en Ourense, que na Diputación gobernada polo Partido Popular sempre o PSOE e o Bloque acusaban de dar as plazas á mao, máis ou menos de contratar xente, e agora no Ayuntamiento, gobernado por os outros dous partidos, os do PP fan a mesma acusación de contratación de personal. Que quere dicir isto? Que os orensanos, os que non pertenecemos a ningún destes grupos, pois non nos fiamos xa de ningún deles. Ahora que falas do Concello, tamén saliu, creo que hoxe, unha noticia de que hai un director xeral recientemente nomeado, un Dieguez de apellido, que parece ser que está pedindo un permiso de lactancia ou non sei que, pois por, non sei, según se vislumbra, por conflitos en materia de personal co concelleiro de turno. Tes noticias? Evidentemente, eso é unha prueba máis de que o sistema de elegir personal nos ayuntamentos, nos concellos e desto, pois é unha cousa tan ilógica e inxusta que permite que unha persona nombrada a dedo teña problemas co que é o concejal de personal, porque iso aparecer o conflito parte de aí, que non estaban de acordo nas persoas que tiñan que entrar no momento dado ali. Entonces o concejal de personal, que é o señor Penín, según oído, non? Tiñan problemas con este señor porque elegía outra forma de contratar. O sea, el que foi contratado a dedo puñalle problemas ao concejal para meter outras persoas. E logo é un exemplo máis do que é o sistema de traballo do funcionariado a nivel local. É dicir, unha persona que se permite o lujo legal, porque tuvo un neno, pois enhorabuena, efectivamente, pero ele permítese poder coller un mes de permiso de lactancia, porque ao parecer a señora non o colleu, entón ele ten un mes, ven dun mes de atrás de vacacións, estamos no mes de marzo, non sei se son as vacacións do 2007 ou as do 2008, e ven de 15 días libres por campaña electoral. Quer dicir que un señor funcionario ao que se lle regala un puesto de director general, pois pódese permitir o lujo de pasar 3 meses sin ir ao ayuntamiento a nada. Eses 15 días libres de campaña electoral só se lle dan aos funcionarios, non a un traballador. Solamente aos funcionarios, outro lujo máis, porque evidentemente non permite que o resto das persoas, o resto dos ciudadanos compitan nas mesmas condicións que os funcionarios. Entón lle podes pedir permiso ao jefe para irte 15 días de campaña electoral, a máis pagados, porque cobraranos igual. E logo, xa ves, sumado con moscosos, con puentes, con tal, que decir, un funcionario normal, con este señor Dieguez, pois podes permitir o lujo entre moscosos, levar o can, o neno, para ir prácticamente de pasar 6 meses cobrando sin pasar polo ayuntamiento. E a un director general, imagínate de ir para baixo como será o tema. Non me extraña entonces que haxa ises que antes non sei se terminabas, se querías decir algo máis do tema da Diputación, que saltamos sin solución de continuidade ao Concello. Non me extraña que haxa ises 1000 e pico, 1087 opositores
digamos, a esa maneira de vivir que parece ser xa que Ourense é famosa por ese amor que temos polo emprego público, non? Mira, aí hai... Polo emprego público ou polo chollo público? Colocación. Mira, aí hai 44 plazas e creo que para porteiros hai 4 plazas. Tú, que tes ido alguna vez á Diputación, como eu... Solo foi unha vez. Na miña vida vin tanto porteiro nun sitio público, eso parece Venezuela, entendes? Por planta hai 2 ou 3 vedeles ou porteiros, ou como lle chaman. Entonces, non é que cobre moito, o sea, non é que sea unha carga este personal concreto do grupo D ou grupo E, non sei qual é o máis baixo, me imagino, non é que sea a carga económica para o ciudadano, por qué? Porque, home, se cobran algo tamén o gastan aquí. Non é que sea unha carga, é simplemente como o feito aquel, o chiste aquel que dicían o que tiña o can moi delgado, e dicíalle, usted por que non lle dá de comer ao can? E dice, po que fai, non sabe, e outro que dicía, pero se non fai, demo a min, para que quero este can? Po que gasta. Entonces este é o tema, non? Se o feito de conseguir que mediante 1.000 euros ou 1.100 ou 900 ou os que sean que vai cobrar esta xente, genéralle as persoas que os meten aí, pois aqueles 20 ou 25 votos del, máis o do grupo familiar que conleva, que iso é importante para o grupo político que este mandando nese tema. E a min unha das cousas que máis rabia me dá é que precisamente os grupos da oposición, como falábamos antes, que estaban sempre que rompe con estes temas, agora resulta que no Concello eso fan exactamente o mismo, é o Grupo Partido Popular o que protesta polo que fan no Concello. Bueno, eso que dixetes antes de que o que ganan tamén o gastan aquí, ese é un razonamento que eu escoito moitas veces e que é totalmente falaza, o sea, que dicir, non polo feito de que unha persoa gaste o diñeiro está creando riqueza. Cualquier persoa con os conocimientos de economía sabe que o movimento de cuartos ten que ir respaldado por unha creación de riqueza real. O sea, non se crea riqueza real porque alguén, digamos, a quen se halla, que por falar metafóricamente, a alguén regalanlle cuartos e os gasta aquí, eso non crea riqueza real. Pero, bueno, o tema é algo complicado. Quer dizer, que os movimentos de cartos deben ir sempre respaldados por a creación de riqueza material ou non necesariamente material no sentido inverso, non? Quer dizer, pero que é un razonamento que escoito moitas veces, non? A veces dices, non, estes funcionarios non fan nada, pero o que lle pagan gastan aquí. E, bueno, mira, que eu teño algún tratado de economía, estudia como funciona o tema, porque eso non é creación de riqueza real, non? Bueno, hai outra cousa, Armando, que eu te quería apuntar aí, que é o feito de que os políticos locales non queiran, porque é unha maneira de ter amarrada a xente, non esta? Entón, os políticos locales non queren ceder poder neste caso, porque sería moi fácil para os ayuntamientos ou para as diputacións ou para todas estas organizacións pequenas, que a xente tuvera que fer unhas oposicións como hai que felas a ministerios, pois en Madrid ou onde sea. Entón, evidentemente, tú en Madrid ou por aí nunha oposición a ministerios, si sabes, aprobas, polo menos nun 90 e pico %, algúns recomendados sempre haberá, me imagino, pero normalmente si sabes, aprobas, e se non aprobas. Entonces, esa é a cuota de poder que os locales non queren ceder de ninguna maneira. Pois sería moi fácil porse de acordo e renunciar, e dicir, pois, quen se vai a examinar para o ayuntamiento? Pois que se examine no outro lado, que nós non temos nada que ver, pero carai, non. Aparte, según o que pon o periódico, os que van a examinar son parte políticos, e xa me dirás tú. O tribunal, te refieres? O tribunal, parte está composto polos políticos e parte polos técnicos. É unha das pruebas máis importantes que hai sempre a entrevista personal. O sea que tú podes ir ali e sacar as notas todas que queiras, pero a entrevista personal é a que che vai decidir de que leva o puesto. Bueno,